Facemos esta comparecencia despois da Xunta de Voceiros, onde recibimos no momento o propio calendario para as comparecencias na tramitación dos orzamentos. A nivel de formas queremos denunciar unha vez máis que acabamos ainda de recibir os orzamentos, temos aí o Consello na sala do lado que acaba de presentalos e nós ainda non tivemos acceso a eles, prácticamente sin tempo material tamén para facer algunha observación, non? Durante estes días estuvemos vendo anuncios propagandísticos sin o respaldo da documentación que necesitamos para examinar e agora que a temos, sin prexuízo dun examen máis somero, temos que facer as mesmas críticas que fixemos nos días anteriores, non? En primeiro lugar, así como grande cadro macroeconómico, significar unha cuestión fundamental, e é que, tendo o Produto Interior Bruto de Galicia un volumen máis abultado que no ano 2009, é dicir, temos a superación xa en volumen de riqueza nacional producida polo noso país máis que fai 10 anos antes da crise económica, sin embargo os orzamentos agora son sensiblemente menores. Antes os orzamentos significaban máis ou menos o 20% do Produto Interior Bruto de Galicia e agora supoñen menos do 15, perdón. Isto significa prácticamente 5 puntos de diferencia, que significa menos redistribución da riqueza que hai en Galicia por medio dos orzamentos. Isto que significa que quen máis gaña se queda co que gaña e non se redistribúe por medio dos orzamentos. Isto ten unha consecuencia evidente, que é aumentar as desigualdades sociais. Aumentan as desigualdades sociais porque os ricos non teñen que contribuir cos seus impostos aos orzamentos para despois seren redistribuídos á hora de establecer servicios públicos fundamentais para que funcione o estado de benestar. E esta afirmación, que poderían dicir vostedes, bueno, eso non é tan evidente como se quere facer pensar, ben, pois eso está recollido nos orzamentos por ano 2020. En primeiro lugar, unha crítica que nos facemos a ese anuncio a rebaixa dos impostos en materia de sucesións. Nos pensamos que unha persoa que hereda do seu pai por cabeza hasta 1 millón de euros, alguén que herede 900.000 euros por cabeza, non do conxunto total da herencia, sino por cabeza, cada un dos herdeiros, 999.000 euros, non ten por que estar exento de pagar o imposto de sucesións. A nos parecenos que é unha manifestación de riqueza evidente, porque se enriquece como consecuencia da recepción de esa herencia, e, polo tanto, ten que pagar como consecuencia diso. Podemos discutir canto, si máis, si menos, pero que é evidente que en función dun principio mínimo de xustiza tributaria non se pode eximir, como se acaba de facer agora, dos 400.000 ao millón de euros por cabeza, insisto, por cabeza, se unha persona, se un pai ou unha nai falecen con 3 millóns de euros, con 3 millóns de euros de patrimonio a repartir entre 4 fillos e fillas, esa herencia está exenta completamente. A nos parecenos que eso é un despropósito, porque hai unha manifestación de riqueza que debe de dar lugar a unha contribución tributaria. Claro, cando isto sucede así, despois, claro, as contas son que se deixa de ingresar como consecuencia diso. E aquí ven reflectido que se perden ingresos como consecuencia desa manifestación. Ingresos que se perden das persoas máis ricas. Cantos de vostedes, ou cantas da xente que nos está escoitando, ten a oportunidade ou a sorte de herdar do seu pai ou nai 1 millón de euros por cabeza, por irmão? Canta xente? Moi pouca. Isto é unha reforma fiscal para os ricos. Así de claro, Feijóo está gobernando e cada vez é máis evidente e máis descarado que goberna para os ricos. Segunda reforma para os ricos, que é de escándalo. Nova baixada ou a consolidación da baixada do imposto do patrimonio ás 6.000 persoas máis ricas de Galicia. Volvemos, quedan aquí reflectidas nas contas para o ano que ven. Unha nova disminución de varios millóns de euros como consecuencia da baixada do imposto de patrimonio. E isto por qué? Porque as 6.000 persoas máis ricas de Galicia, as que teñen un maior patrimonio, pagan menos do que pagaban o ano pasado, do que pagaban fai 2 anos, como consecuencia dese imposto. É necesario facer esta rebaixa ás 6.000 persoas máis ricas de Galicia? Cantos dos que nos están escoitando forman parte desas 6.000 persoas? É xusto que deixen de pagar por consecuencia desta rebaixa? Lle sobran os cartos á Xunta de Galicia? Sobralle os cartos a Feijóo para ter abertos os hospitais, para ter personal sanitario, para ter ambulancias en comarcas como a do Deza, en ter escolas abertas con profesorado suficiente? Quero lembrar que acaban de pechar a de Trabada. É dicir, sobran tantos cartos para perdonarlles aos ricos? Nós pensamos que non. Todo o mundo quere carreteras e carreteras que non teñan baches. Todo o mundo quere escolas públicas con profesorado suficiente, todo o mundo quere hospitais con personal sanitario que atenda adecuadamente as urxencias.
Todo o mundo quere servicios básicos. Ben, pois con estes orzamentos se fai máis difícil, porque se perdona aos ricos, que son os que deberían de contribuir en proporción á súa riqueza ao sostemento dos gastos públicos para o sostemento do estado de benestar, e non se está facendo. Outra falacia da que se nos falou estes días, a grande rebaixa para a segunda vivenda no rural. Pois miren, agora xa coñecemos con estes orzamentos xa aquí presentados na lei de acompañamento cal son as parroquias nas que se vai poder facer uso desta norma. Pois miren, por exemplo, en San Vicente do Grove, por exemplo, na Illa de Arousa, por exemplo, en Barreiros, en calquera das parroquias en Benquerencia ou en San Cosme. Ben, esas parroquias, eses lugares, son lugares que deben de ser bonificados para que a xente que ten suficiente diñeiro como parte da súa vivenda habitual comprase un chalé de veraneo en calquera destas parroquias, ter unha desgravación fiscal a conta dos servicios públicos galegos? Pois nós pensamos que non é xusto. Quen teña capacidade, quen teña diñeiro suficiente para comprar unha segunda residencia, perfecto, pero que non seña gratis. Que seña pagando impostos para que despois se podan financiar as escolas públicas e os hospitais e para que se poda financiar a dependencia. Canta xente está morrendo ainda a día de hoxe sin atender, a pesar de ser avaliada positivamente como perceptores da dependencia? Ben, e non se poden atender porque non hai recursos para todos. Canta xente non está percibindo risga cando está dentro da franxa de risco de pobreza e exclusión social, porque non hai recursos suficientes. Ben, pois estes orzamentos son inxustos e fan poñer en maus dos ricos máis diñeiro en prexuízo do resto da poboación. Entón, esta reforma fiscal beneficia solamente as persoas máis ricas e nós queremos denunciar isto. Outra cuestión, ademais, que nos chamou a atención é a previsión dentro dos impostos indirectos unha reducción significativa na recaudación polas tasas fiscais sobre o xogo. O Partido Popular se leva enchido a boca durante as últimas semanas neste Parlamento de que está tramitando unha nova lei do xogo que vai protexer os menores, que vai protexer aos adolescentes, que vai protexer a xente contra a prevención das ludopatías. Ben, sin embargo, o que estamos vendo aquí é que hai unha situación na que se recauda moito menos cando estes negocios van en alza e, polo tanto, hai un maior volumen de negocio, un maior volumen de cartos que move este sector. Entón, nos pensamos que, se nos tomamos en serio o problema que supón a ludopatía e o problema que supón para a mocidade, sobre todo para a mocidade dos barrios obreiros, esta situación, non podemos ver despois que a consecuencia disto é que hai unha menor recaudación. Ben, pois nos pensamos que é necesario que este imposto indirecto teña un gravamen superior para desincentivar, por exemplo, o xogo, aparte das campañas preventivas, tamén unha disuasión de carácter indirecto. Tamén observamos con preocupación a reducción da previsión de recaudación en impostos climática como a que estamos vivindo, unha previsión da reducción neste sentido, pois nos parece preocupante. Non sabemos se obedece directamente a descarbonización da economía ou a que factores, pero desde logo estudiaremoslo en profundidade. Insisto na crítica que fixen ao principio. Non pode ser que se baixe os impostos aos máis ricos, os que teñen maior manifestación de riqueza, non pode ser que se baixe o imposto de patrimonio, non pode ser que se exima de pagar impostos a quen hereda directamente hasta 1 millón de euros, porque eso é unha situación, uns orzamentos insolidarios que non responden ao artigo 31 da Constitución, que establece o principio de xustiza tributaria. Todos teñen o deber de contribuir aos gastos públicos conforme un sistema tributario xusto que responde aos principios de proporcionalidade, equidade, etc. Ben, isto desaparece nos orzamentos da Xunta de Galicia. E saben cal é a consecuencia disto? Perder autonomía financeira. Galicia, o seu autogoberno, ten tributos e participa en tributos cedidos e ten tributos propios precisamente para facer políticas económicas propias. Se nós baixamos os impostos aos ricos, ingresamos menos e dependemos dos tributos do Estado. Quedamos dependentes a merced de que haxe un peor ou mellor financiamento autonómico, cando a Xunta de Galicia podía actuar directamente por medio destes tributos para conseguir financiamento suficiente para facer políticas públicas. E que xa está todo feito en materia de educación, de sanidade, de dependencia, de servicios públicos. Non, bueno, pois se isto non é así, nos pensamos que esta reforma é absolutamente negativa. E tamén vémolo tamén cos orzamentos a nivel global. Maior PIB que no ano 2009, menor investimento público, menor gasto público en servicios públicos esenciais.